A Praza do Campo, diante do Centro de Interpretación da Muralla, foi o punto de partida da Andaina que sigue as pegadas do camiño primitivo, ben patrimonio da humanidade. Veremos un pouco cosas interesantes de Lugo que se encuentran os peregrinos a su paso. Unha iniciativa co Concello de Lugo incluí unha programación do Nadal. Pues o que intentamos é eh, que a xente, non só a que vende de fora, senón a xente de Lugo eh, coñeza o camiño, coñeza tamén a ciudad e o patrimonio. No? Porque, aunque son pegadas polo camiño primitivo, son pegadas polo camiño primitivo, pero tamén van a coñecer o patrimonio histórico que ten a cidade. A camiñada continuou ata a catedral, cunha parada ante a fachada norte, por onde entran os peregrinos á basílica. Na praza de Santa María fixeron un alto na piscina romana e dende ali seguiron a praza maior. Se non te apuntas así algo organizado, ao final non coñeces a cidade, porque paseas e ves as cousas, pero nunca te fixas. Entón, cando a diputación o organiza o concello, pois pues entón vimos toda a familia para coñecer un pouco a nosa cidade, porque ao final é a que menos coñeces. Vengo con, con a miña nai, con o meu pai e con o meu irmán, eh, ben xuntos e aprendemos máis da nosa cidade porque vamos a tantas cosas, a tantas cidades al final, esta casi non a conocemos comprado con as demás. Tras de terse uns minutos diante da Casa do Concello, o grupo subiu a Muralla Romana polo Campo Castelo. Vivo en Valencia, pero yo me he criado en Lugo e... venimos a pasar as navidades e a enseñarle a mis hijas tamén lo bonita que é a cidade e a historia milenaria que tiene. A mí me gusta moito Lugo, por muchas cosas, porque la cultura e de todo. Estoy aprendendo mucho y lo estoy disfrutando. Dende a Mosqueira, o paseo continuaría polo regueiro dos Hortos para rematar na Ponte Romana. Mañá a seis da tarde partirá unha nova andaina guiada polo camiño primitivo seu paso pola cidade. Os interesados podense inscribir na Oficina Municipal de Turismo, na Praza do Campo e na página web do Concello de Lugo.